O pleno da Corporación Local do mes de xaneiro ratificaba a adhesión do Concello de Chantada á Asociación de Municipios polos que atravesa o camiño de inverno dende o Bierzo. Todos os grupos apoiaron esta cuestión agás a CUP, quen pedía que se mellorara a representatividade de Chantada neste colectivo, ao tempo que se use o galego na documentación desta entidade e se lle dote de máis fondos para poder levar a cabo o seu traballo, entre outros aspectos que tentaron introducir cunha emenda que finalmente non foi aceptada. Por outro lado, Antón Fente tamén pediu o voto particular xa que se trataba de ratificar a adhesión por parte do pleno fora de prazo. Entrar nesta entidade pretende ser un xeito de traballar conxuntamente no desenvolvemento da ruta xacobea ao seu paso por este municipio. De xeito paralelo avánzase na bella idea de crear un albergue de peregrinos na vila, un tipo de infraestrutura moi ausente no Camiño Sur. Hai algunha idea avanzada? Sí, bueno, nos establecemos distintos contactos, pero na idea que máis seguimos a traballar últimamente, pensamos que a través de Agader, a través de a fundación onde estamos 10 concellos, que podríamos destinarlle unha cuantía ao edificio que temos aquí na Alameda para empezar con el, non? Despois, vostedes xa sabrán que habíamos falado incluso cas irmáns mercedarias polo centro que teñen, que é precioso, da casa do obispado do convento tamén se había falado, pero bueno, está bastante deteriorada, e bueno, pues a nós o que se nos dice que en todos os sitios e onde hai finales de ruta, que ali é onde deben estar destinados os albergues, e se son dentro do núcleo poblacional moito mellor, porque, bueno, pues chegas, duchaste, sales a tomar un café, unha cerveza, e tes os servicios a pé de albergue, non? Entón, vamos a intentar quitar unhas cuantas plazas no edificio da Alameda. Este edificio rehabilitado na rúa Formoso Lamas é a proposta que colle máis forma, xa que está infrautilizado dende que se recuperara e únicamente ocupa parte do baixo a policía local. Podería ser o idóneo para acoller este albergue que tamén se tería plantexado, segundo informou o alcalde, no antigo convento de San Salvador de Asma e nas dependencias das Irmás Mercedarias.